A Deputación de Lugo colabora nas xornadas de homenaxe a Juan de Dios Román, recoñecido adestrador da Selección Española de Balonmán. Agradecer, como non, eh, o feito de que unha personalidade tan importante como Juan de Dios Román veña a Lugo, porque, como moi ben se decía aquí na mesa, pois, eh, Lugo foi un referente no mundo do, do mano, no? que nos últimos anos pues, bueno, foi eh, tivo un pico de caída. De las jornadas que vamos a llevar a cabo para o a un a un personaje que ha sido como entrenador de un club y como entrenador de la selección y presidente de la de la Federación, pues de referente nacional e internacional. A Peña Atlética de Lugo organiza do 24 ao 27 de abril catro días cheos de actividades vinculadas ao deporte no que o acto central será un relatorio impartido polo homenaxeado no Salón de Actos da Deputación Provincial. La conferencia, el deporte como, eh, forma, como formación e creación de valores que será dada por el mismo Juan de Dios Román, aquí, que agradecemos fielmente a la, a la Diputación que podamos celebrar esa conferencia aquí, e posteriormente pasaremos a la cena a homenaje. Ademais, haberá conferencias nas que se fale do papel da muller no deporte ou da prensa como transmisor de valores. Juan de Dios tamén impartirá clínicos de balonmán nos colexios de Lugo para chegar de novo este deporte á cidade. Combina outros aspectos que son importantes, como o feito de que o propio Juan de Dios Román, en colaboración eh, co, co clube, pues, pues visiten os colexos, eh, que quizás é donde se empeza ou se sembra ou se senta a semente para, para poder eh, facer algo diferencial. No? Unha cita que busca darlle pulo a un deporte con gran tradición na provincia.